Estimadas veciñas e veciños, nestes tempos de pandemia e alarma sanitaria, grazas. Grazas por aplicar as medidas hixiénicas e de confinamento dictadas polas autoridades sanitarias e no ámbito das nosas competencias pola Corporación Municipal. Tamén grazas por amosar o mellor de vos, a vosa solidaridade e apoio especialmente para coas persoas máis vulnerables. Nestes días nos que Fene queda na casa, dende a área de Cultura e Deportes desenvolvemos este espazo nas redes sociais para estarmos xuntos tamén no digital. Xuntos para ver vídeos que nos acorden os artistas e grupos que actuaron ou van a actuar en Fene. Xuntos para xogar e recoñecer imaxes do noso concello. Xuntos para interactuar, para ler ou comentar o que lemos, contarnos en imaxes o que se ve dende a casa ou como foron os anos nos que íamos bailar ao Perla, manternos en boa forma física ou exercer de pequenos humoristas. Agardamos que nos sigades, espalledes esta iniciativa e que as propostas de actividades que facemos contribúan a facer o voso día a día un pouco mellor. Entre todas e todos sairemos desta. Ánimo!